Os esforzos do Concello de Pontevedra centranse polo de agora na prevención e contención do coronavirus, pero cando a pandemia pase, di o alcalde, hai que estar preparados. Por iso, o goberno local está a elaborar un plan de choque para reactivar a economía local. Preténdense mobilizar entre 15 e 20 millóns de euros. Agora toca preparar a porta de saída. De alguma maneira, estamos traballando tamén en elaborar un plan de choque que no día despois facilite a reactivación da economía. Para levar a cabo este plan de choque, o alcalde de Pontevedra salienta a necesidade de unir forzas entre administracións para un único obxectivo, derrogar a coñecida como Lei Montoro. E transmitirei a FEGAN, a FEN, a Diputación e a Xunta tamén a necesidade de coordinarse de cara ao futuro, a necesidade de que demanden urxentemente, ou que demandemos todos, a derogación da Lei Montoro, que non significa outra cousa máis que posibilitar a desaparición do teito do gasto, posibilitar a utilización dos remanentes. Lores presentou este plan ao resto de voceiros municipais na reunión do Comité de Emerxencia do Coronavirus de Pontevedra, que non puido asistir o líder da oposición, o popular Rafa Domínguez. Nese encontro, o rexedor aproveitou para salientar o bo comportamento dos veciños da cidade durante o estado de alarma. Está habendo un comportamento exquisito por parte da cidadanía, con casos, solamente hai algún problemas en casos moi aislados, e eu quero insistir neste momento que a prioridade é que intentemos estar na casa, quedar na casa, evitar o máximo contactos posibles, porque iso é a única forma de facerlle frente a esta epidemia e entrar xa en fase de meseta e baixar os infectados, non? O alcalde tamén tivo palabras de agradecemento para os traballadores dos servizos sociais, de protección civil, dos departamentos económicos e dos servizos informáticos por permitir, dixo, que o Concello siga traballando a tempo completo.